Y gracias a todos y a todas. Buenas noches, buenas noches. Bueno, vamos a la. Novo traballo de Mondra. Non se movan de aí porque isto paga pena velo de verdade, de verdade. Nora boa, unha vez máis. Depois do Ajru, ahora sorpréndenos con Saco de Pulgas, non? Efectivamente, Saco de Pulgas é o segundo single do que será o meu primeiro traballo discográfico, que verá a luz se todo vai ben a final de ano. Así que, nada, estamos aquí con toda a forza para presentálo. No, moi ben. Cando di o segundo single, parece que estamos presentando unha canción máis, pero e con rapaces de hoxe, en concreto, Mondra, o que van ver vostedes ahora, xa é iso, música para escoitar e ver. É dicir, que xa non se concibe unha cousa sin a outra. Xa tedes un concepto moi global do que escenario, do que o traballo discográfico e videográfico, etc. Así que, bella, vámonos a ese Saco de Pulgas. Aí vamos. Vamos a quedar encantados. Van quedar encantados. Gracias. Hai un rapaz cantador e bailador que ven do mundo da tradición e que inventa e crea estampas como estas. Xa verá. A de virtome cantando, a de virtome cantando. Pero as malditas linguas de virtense marmurando, de virtense marmurando. Marmurando en min edutres todas cheas de ledicia. Sodes un saco de pulgas, todo cheo de malicia, todo cheo de malicia. Levar vida cantadeira non é deshonra ninguna. Deshonrar é marmurar da vida de cada unha, da vida de cada unha. Marmurando en min edotres, marmurando o mundo entero. Antes de falar de mí, é a mirar por si primeiro, a mirar por si primeiro. Fantástico, ¿eh? Fantástico, Mondra. Y todo ese equipo maravilloso que recrea un estado.